Opa, xentiña da boa! Por aquí ando como meu hijo ao forno. Marcamos unhas torradiñas hoxe. Veña. Que a nosa velocidade a estándar, 180, que vai aquecendo. Joder, se temos un poquinho máis de prisa, lle metemos 200, pero hemos paredes, do forno, porque a mí non sei a cantidad de veces que se me queimaron as torradas. As torradas para que? Pois para poñerlle algo en riba, non? Que algo en riba? Mira, hoxe, de verdad, é que últimamente teño este Rafa é tremendo, Sabe o que me mola, sabe darme na pataca, sabedes? Porque anda en procura dunhos ourizos de mar. O cal é un manxar dos nosos mares, das nosas costas. Eu lembro, fai uns 25, máis de 25 anos. Os únicos sitios onde comía os ourizos iba a unha sidrería que había na calle Madalena, en Ferrol. Ali había, xa daquela, eu non sei se eran 100 pesetas, ou non sei se xa baixada, sí, 100 pesetas por ourizo, porque lembro, eso, por unidade. Lembro, o que sí lembro era que era máis caro que unha ostra, con eso vos lo digo todo. E había que ir a ese sitio. Bueno, despois conto máis cousas dos ourizos, porque as cousas esas que digo que verdadeiramente me emocionan e me molan é porque teñen moita historia detrás da miña vida, pois cada un, outros te gusta, pois tomar outra vez ese rabo de porco e tal, feito daquel xeito e tal, pois a mí me tira por aí. Bueno, imos, os ourizos de mar, como lle gusta a xente que lle gusta o ourizo de mar, en cru, como as ameixas, como todas estas cousas, en cru, sin máis, abrilos, e para adentro, aí directamente, sin limón ni nada, están estupendos. En cru, nunha torrada. Collemos en cru, nunha torrada, expandimos por enriba, está brutal. Con nada, si queres un chisquiño de aceite de oliva. Entón, eu, falando co compañeiro, con Luís e demais, non? Que me dicía, como podemos chegar a xente? Porque sí que é certo de que moita xente repicha o fuciño, non? Cando lle ourizos e tal. Bueno, vamos facelos gratinados. Gratinados con un pouquiño de xamón. Vide para aquí, mirade. Imos comuñer unha tixola con unha cebola, un anaco de allo porro, un tomate, un par de follas de loureiro, e depois xamón e un pouquiño de albariño. Con iso imos a facer un rustrido. Ao final de todo o xamón, que é o que vai aportar a sal aquí. A sal, e se lembramos, cas vieiras, o xamón integra perfectamente co marisco e co forno. Digamos que potencia o sabor. Non vai a disfrazar o sabor do xamón ao ourizo nunca, never. Xa vos lo dixo agora. Entón, por un lado, botamos isto. Despois, collemos os ourizos e seguimos traballando. E na mesma tixola onde estamos facendo o rustrido, imos facer unha bechamel sinxela, con un pouquiño de manteiga, un pouquiño de leite e máis un pouco de fariña. Aquí teño o pan para facer as torradas e queda o seu ourizo, non? E non sei por onde andará, porque anda que non hai costa en Galiza, de arriba a baixo, e ourizo. De onde hai ourizo en Galiza? En toda a costa, en toda, desde arriba hasta abaixo, hasta a desembocadura do Miño. Bueno, se sigues para abaixo por Portugal, evidentemente tamén, cada vez menos, todo hai que decilo. Antes estaban aí e tal, ahora hai que ter cuidado. Nada de andar polas ribeiras por aí apañando tíos ourizos e facendo indio. De eso nada. O que facemos é mercalos e tal, porque temos que ter moito cuidado con esta auga, non? Que nos baña as costas, que é o máis bonito de Galicia, é a zona azul. Rafiña, supoño que andará hoxe en aduanas, andará por aí, unha lancha aduaneira ou na Xunta de Galicia. Rafiña, onde andas? Oído na Costa da Morte, chef. Aquí o reporteiro recadeiro sempre disposto para servir ao cociñeiro. E se queres ourizo, eu vou te levar o mellor ourizo de Galicia. O que pasa é que me tes que decir se queres ourizo de mar ou de monte. Oxe de mar. Ah, de mar, menos mal, porque hai mar, aquí hai unha cetaria, aí estarou, e eu son o reporteiro recadeiro. Por certo, sabes o que é un peixe no cine? Un mero espectador. Preséntovos a Manuel. Como está, Manuel? Hola, moi boas, moi ben aquí.
Eu ben, grazas por atendernos. Estamos moi preto da túa, bueno, Cetaria está aí arriba. Sí, E eu vin polos ourizos. Vin a bo sitio ou non? a moi bo sitio. Sí, por que son tan bons estes ourizos? Por, como todo marisco de aquí, polo clima de aguas frías, que é moi bo para o sabor do marisco, por súa calidad, por las algas, por todo o produto que hai por aquí. Cando é a época? Ahora empezan en noviembre, hasta maio ou así, suelen coller erizos. Están cheiños ou que? Están moi bons, moi Vamos a ricos. ver, aquí está o ourizo de mar. Este é un produto que é relativamente novo no mercado, non? Sí, bueno, levan uns anos, pero bueno, non hai moitos, non se lle daba o valor que se lle dá ahora, nin parecido. Cando quería alguén, pois iba a collelos a Ribeira e levábos para casa para comer, pero comercializalos aquí, empezaron comprándose aquí para vender fora. E agora xa se comercializan aquí tamén. Sí, non? Sí. E a xente paga por eles, gusta e a xente Sí, e a xente máis maior? A xente máis maior gustalle moito. Sí. O que pasa que lle costa pagalos, porque están acostumbrados a que era un produto gratuito. Claro. Por iso nós queremos mostrar o traballo desta xente. Estes ourizos, cando veñen a Cetaria, depuranse ou como é a historia? Nós comprámoslos na lonja, van a unha depuradora e depois traémolos para comercializar aquí na Cetaria. Vale. E como se come un ourizo? Eu, como máis me gusta, é crudo, así que Crudo? crudo. Como farías con este? Rómpese? Sí, con un cuchillo, dáselle un corte, ábreselle, Sí. colleselle as huevas que hai dentro e cómense directamente. Vale. Ahora, fanse revueltos, pódese acompañar con pastas, de moitas maneiras, porque é un produto con un sabor moi fuerte, que para darlle sabor a outras comidas está moi ben. Bueno, pois voulle preguntar a Xoanqui se lle vale, porque, Xoanqui, vale, che non? Sí, que valen, sí. Xa sabía eu que sí. Virguería. Manuel, a ver que receita fai Xoanqui. Esperemos para copiala. E a vos, graciñas por atendernos. Nada, un Vale. placer. Ahí Como está. papalo, Chao. agora. Xa Papa, está. así, Así, así crudo. inteirinho. Así non, cuidado que non te claves, pero bueno. Así, así. Perfecto. Xa se dará conta que pincha. Bueno, mirade, xa os temos aquí. É certo, o que conta este home, moi certo. Lembro, cando eu era cativiño, non tiña máis de 10 anos, e tiñamos unha chalana, chamábase a Playa de Centroña, esa chalana. E andábamos pola ría de Ares e tal, nada, ao mellor o curricán, andábamos as fanecas, os panchos, a eso da media mañán, meu pai me decía sempre, no bravo, oye, tírate aí, sube uns ourizos e tal, que teño sede. E claro, a mellor había 2 metros, 3 metros, 4 metros de auja, non había nada máis, non? Picaba, collía unha presiña de erizos e tal, e yo mandaba por encima da chalana, e collía o meu pai, canavalla, abría, e todo para dentro. Como é eso? Era, wow, aquí era impensable como era o ourizo. En cambio, tiña razón, os asturianos, ourizos, oricios, creo que chamaban. Nada, unha virguería. Os comían eles, os preparaban desde tempos. Bueno, pois mirade, vamos a comenzar co chollo. Aquí teño o seguinte. Xa teño preparados aquí 7. O que fixen foi limpalos. Aquí teño a carne, digamos, máis fea, a que rompeu, e aquí teño máis enteguiña. Isto vai ir preparado. Vamos a culminar arriba, despois do forno, o prato, con un anaquiño de ourizo en cru. O comensal que quera probar, pode comer ese ourizo en cru, e o que quera mesturar, vai a mesturar, e cando vai a coller xa o sabor do gratinado, co xamón, a cebola e demais. Opcional, pareceme ideal. E teño aquí demais uns cuantos que imos abrilos, un par deles ou imos abrilos aquí para que aprendades como se limpan, que a parte que se come, todas estas historias. Moi curioso, moi chulo, moi ben. E ben, e para ir falando, polo menos que se vaya cocendo algo. Chisquiño de aceite de oliva. Cebola. En brunoise, ben picadiña. Témolo. Ben. Ceboriña, que non falte. Culler de pau. Esta pequeniña. máis manexable. 9, 8, 7, 6, o tiña a tope, Imos a poñer aquí un chisquiño de sal. A min sabedes que a cebola, ben torradiña, cambia o sabor. Por eso sempre boto primeiro a cebola, porque quero que sacar ese sabor torrado antes de botar o resto de ingredientes.
un chisquiño. E agora imos co allo porro para adiante. A folla de loureiro xa imos a botar, vale? Que vaya collendo aí un pouquiño de aroma. O loureiro co peixe, co mar, xa sabemos, casan moi ben para un caldiño, E con isto, como moi cortadiño. Moi picadiño. Queredes atopar os anacos xunto co ourizo? Ben, pero inda que queramos atopar os anacos, pasado o tempo cortando. Por qué? Porque imos a metelo despois nunha torrada, non? Entonces, aquí a idea é coller cada un o seu ourizo, coller a culleriña, esa culleriña montar en riba da torradiña, cada un da súa, e disfrutar deles. Por lo tanto, non mola un anaco grande de cebola, porque casi colle máis protagonismo logo a cebola, ou o allo porro ou o tomate, co ourizo. Por eso, ben picadiño todo. Tampouco formar unha pasta, pero sí ben picadiño, Ben. Adiante. Así, sabedes que paso o gollo porro? Que se queima enseguida. Aquí, a partir de agora, temos que controlar, ben? Así que, mansiño, o lume, mansiño. Home, tan mansiño, sí, por aí, Sí, estaba dicindo tan mansiño como eso non, o teño o 4, pero non, estou mirando o que está pasando na tixola, e sí, o 4 máis non. Bueno, vedes? Queredes botar un dente de allo? Botadeo. Eu aquí, menos e máis, lembrade. E temos aí saborazo. Bueno, a ver, sigo falando do ourizo, non? Falábamos de facelo en revolto. Cando fago en revolto, sabedes o que fago? Gardo tamén un pouquiño de auga dese revolto. Eso tamén forma unha potencia de sabor inmensa. Botalle nada, con 4 pinguiñas que lle botemos da auga propia do ourizo, fantástico. Os pescadores, antes, mi madre, viñan os ourizos nos trasmallos, viñan metidos nas nases e demais, todos os mariñeiros pisando, non sabes, para que non se reproduciran, porque era unha peste. Estou falando fai 30 anos, cando o ourizo non se apreciaba, non? E agora, paja por eles. Bueno, así mansiño. Vamos deixar así, 4, o xamón, en liscos. En anaquiños. Isto vai a ser como unha especie de umami, non? Que chamamos ese caldo, sabes, que usamos para potenciar o sabor, pois co xamón, pois igual que ca sal do xamón e demais. Xa comentei vos, cal é o maior potenciador de sabor que existe? Sal. Ese é o maior potenciador de sabor. Isto no momento, o xamón, no momento que comeza a cociñarse, inda que este baixo en sal, sale. A flora e a sal, non? Pois é o que nos vai servir. E inda en riba, a graxiña esta que vai soltar, vai dar un toque. Cara e judo. Ben, en a esquiniña, fora. Aí vai. Aí vai. Eso é. Vou coller aquí unha fonte que teño. Esta, perfecta. Bueno, mirade. Un calqueiro, un grandeciño para que vexades ben. Este. Vale. Existe un xeito, non, de abrilos. O máis doado, quizáis. Non o máis doado, pero si o máis rápido. Coller, raga pola metade e abrilos. Imos a facelo así, con xeito este. Isto é a boca do ourizo. Isto é unha parte dura, vaise comendo, se despraza, as súas patas son as púas estas, van, se os vedes no mar, cando buceades vades ver que moven todas as púas, entón van así, van desplazándose pouquiño a pouco, e con esta boquiña o que fai é comer as pequenas algas que vai atopando polo seu camiño, non? Bueno, facemos a partir da boca, collemos e facemos un corte. Vale, poden caer de areiñas dentro e púas e non sei que máis, tal, vale, non pasa nada. Despois imos a lavar. A partir de aquí, comezamos a cortar. Vedes?
así ao redor. Ben. Pouquiño a pouco, se queredes apartando. Mire, xa podemos ir apartando, vedes? Aí. Veña un pouquiño máis. Eso é. Claro, dentro diredes, ui, cantidad de cousas que queron dentro, van caer de todos os xeitos, cunha navalla, cunhas culleres, ca man, como abras, van caer cousiñas por dentro. Ben, e aquí temos o bichiño. Poñemos aquí e aproveitamos toda esta auguiña, vale? Que é o que se come de aquí? A parte vermella que son as gónadas. Incorporo aí unha culleriña, sí, 2 culleriñas tamén. Imos para aquí, imos apartando estas gónadas, eso, e mira, aquí temos unha. Perfecta. Para que sirve isto? Para lavalas, vale? Na propia auga do ourizo, lavámonos. Mirad que virguería temos aquí. Non yo estou bocando a boca porque estou de vosotros diante. Si non, xo tiña lavado. Seguinte. Esa parte negra intentamos quitala prácticamente toda e aquí temos a segunda. Vedes? Completamente enteiriña. Lavamos na auga, aí. Outra. Ben. Eso é. Veñen unhas máis grandes, outras máis pequenas. Agora, como dicía este home, ahora, época despois, olvídate, xa non atopas esta a parte, digamos, comestible, non? Do ourizo, é agora cando está desarrollada. Eso, e lavamos. E aí temos. E a última que nos queda. Aí, despaciño. Eso é. E aí. Ben, isto podemos descartalo xa. O que queda aquí. O que facemos con esta cuncha é pasarlle unha auga aquí na villa, lavala ben e poñemos aí. Listo, sin máis, eu xa teño aí suficientes, vale? Bueno, moi ben, mirade, vamos facer unha cousa. Deixádeme rematar de rustrir esta ceboliña que colla cor, porque a partir de aí prácticamente todo, vou facer unha cousa, vou rustrir a ceboliña e vou dar o tomate. E a partir de aí xa vai prácticamente do tirón. Ainda temos que facer a bechamel e demais, e nada, nun chisco dun ollo. Ta agora. Temos torradiña a cebola. A folla de loureiro fixo as súas funcións, Por que o sei? Polo cheiro, porque por eso mismo. O tomate. Aí. Ben picadiño ou relano. Non pasaría nada, pero eso sí, ben picadiño. A ver, se queredes en anacos máis grandes, tedes que esperar a que se vaya facendo para que se desfaga. Pero así, pois, aforramos un pouquiño de tempo e faise. Vale. Xamón. Nada. 1, 2, así hasta 10. Contamos hasta 10 e listo. E apagamos. Aquí deixamos reducir, este viño. Aquí veredes, agora fórmase o que moitas veces denominamos unha marmelada, non? Toda esa parte acuosa, fora. Queremos evaporar. O único que queremos é que o sal do xamón con isto impregna a cebola, sabemos a cebola, máis o tomate. Así que aquí tralla 8, 9... Tralla porque queremos que isto evapore. Aquí precisamos descubrir a base da tixola, para facer a bechamel, para poder rustrir despois a fariña. Ben, chisquiño dun ollo, e remato eu. Xa, agora. Mirade, vedes? Evaporamos, eso sí, aquí queda todo, O sabor de feito o arume é totalmente de que leva ese
ese vasiño de albariño. Que facemos aquí no medio? Abrimos un pouco, collemos un anaquiño, imos buscar a proporcionalidade, vale? Un anaquiño, xa vedes, de manteiga. Aí. E agora, por aí, fariña. Unha culler vai me parecer moito. Unha culler pareceme moito. Eu creo que así vai chegar, eh? A ver que se desfaga a manteiga. Aí está. Aí está. Listo. E agora tamén fariña. Aí. Non lle vou a botar máis. Sí, vou lle botar toda esta. Pero media culler de fariña, aproximadamente. Mirad as cantidades, Non queremos comer bechamel. Xa temos, o teño no número 6, Hasta o 9. Non vai moito. Vale. E agora é cando incorporamos o leite. Aí vai. Veña, seguimos. Máis cousas. Aforras tempo se faz con nata. Correcto. Con leite evaporada. Correcto. Ben, que pasa ca nata? Non dixo que isto non de sabor o leite, pero a nata dá máis. Que falábamos antes? Que queremos que impere aquí? Que sabor queremos que impere? O ourizo. Intentamos meterlle, non meter agresividade nos sabores, e canto, si pouquinho a pouco vamos baixando, agora tamén están caralludos, con nata, non vos preocupedes, Quedan estupendos. Un pouquinho máis de leite, así os poucos. A leite morna ou máis ben quente, o que fai, eu agora teño o cazo aquí, non? Para telo xa a man, pero senón no micro. Sempre é moito máis mellor de feito, é un xeito de evitar grumos. O tamizado máis o leite quente, case asegurado de que non vas a ter un grumo. 100%, Mirade, media, botei media de fariña, e mirad o que sacamos. Vos lo digo porque non quero, cando poña a receita, escriba, sí que vadase ter as cantidades, non? Pero, joder, quero que traballedes vosotros, que saquedes. Aquí hai calor. Aquí é onde imos a cocer isto, estes ourizos. Incorporamos para dentro. Que son os que foron rompendo. Xa está, xa non podo quitar o sorriso de cara de parvo. que rico. Aquí con a culler, xa collería eu e raga para dentro aí. Ben, listo. Apagamos o lume. Témolo. Aquí teño unha culler. Fora. E un a un. Imos encher. Que rico. Un. Estou buscando as talladiñas quieto, Xoanqui. Aí vai. Non manches só. Ben. Prometede que vades facer un día. Un día que vos xuntedes uns cuantos, ou unha persoa sola, Eu o digo porque facemos moito. Veña, cada un 5 pavos e vamos a facer uns ourizos na casa. E despois valorade, pero por lo menos facedes como San Andrés de Teixido, non? Ide de vivo, ide de morto. Pois o ourizo non esperedes, probadeos, e despois valorade. Ademais, son tan identificativos, non sei se os bichedes, cando o ourizo morre, as cunchiñas son preciosas, preciosas. Son así, non? Pero ves por a parte de fora, que hai todas as púes e tal, e son moi, moi bonitas. No augamare, Carril, ora xa pechou, pero ali tiña Bea e Raz, tiña unhas figuras feitas con isto, eran augamares. Eran augamares colgadas do teito, unha preciosidade. Augamares os típicos, non a calavera portuguesa,
Ese escapade, que últimamente está habendo moita, dice. Bueno, imos pro forno, compañeiros. Veña. Ben. E agora que teño o forno prendido, onde teño o trapo? Aquí. Metemos na parte de abaixo os liscos de pan. Esto. Aí vai. Oye, queredes mollar con un pouquiño de aceite de oliva o pan? Poñerlle un aceite de allo? Vale. Tirade con el para adiante, non vos cortedes. Darlle sabor, algunha especia? Vale, eso, non vos cortedes. Pero eu neste caso vai quedar todo o sabor aquí do ourizo, así que vai a quedar estupendo. Aquí non nos escapamos, O que imos a facer agora, poñer en grill, non salimos de aquí, estamos co ollo aquí posto. No momento de que teñan un pouquiño torrado, un pouquiño máis por riba, o retiramos, rematamos que se faja o pan e listo para comer. Vémonos, quería usar o canto, pero non sai. Na esquiniña da mesa, nun chisquiño dun ollo. Ata agora. Abrimos e limpamos os ourizos, reservamos as gónadas e a auga previamente escoada do propio ourizo. Nunha tixola rustrimos o allo porro, a cebola, o tomate e o loureiro. Incorporamos o xamón e o albariño. Deixamos reducir e na mesma tixola facemos a bechamel. Engadimos os ourizos e mesturamos ben. Enchemos as cuncas dos ourizos e gratinamos ata que estean dourados. Empratamos cunhas torradas de pan e listo para comer. Pois estou contento, Oxe, teño que confesar. Xa papei un. Así a pelo sin pan, Impresionante. Por favor, facedeos. Mercades media dúcia, unha dúcia, os que queirades e facedes, sabedes o que tardamos, en facelos absolutamente nada. É un produto que ainda non está tan recoñecido porque quen non probou o polvo galego? Quen non probou un churrasco ou un crioulo? Entende? Ahora, se digo, quen non probou o ourizo? Moitos van a dicir, ai, es que a mí. Facedes así. Co calor, no momento que saleu do forno, puxen en cru outras gónadas de outros erizos, completamente en cru. Isto, pouquiño a pouco, foi mermando, foi baixando. Por eso digo que simplemente con ese calor, con ese vapor residual recén salido do forno, esta gona tamén se fai. Queda espectacular. Ora queda unha culler, montar en riba de cada pan e listo para comer. Un biquiño, unha aperta e lembrade, debaixo da máscara tamén hai sorrisos, Agora, chao.